En abril de 2009 el plan director del Chúo estaba en fase de redacción, exactamente igual que hoy, casi 4 años después, y a pesar de que el Concello puso en aquel momento a disposición de la Xunta 22.000 metros cuadrados valorados en 5 millones de euros. El único avance que se produjo fue hace 2 días, cuando el gobierno de Feijóo presentó un proyecto de demolición de 56.000 euros. En o 21, más de lo mismo. Atopouse o presidente da Xunta o 16 de abril de 2009 no 21 os terrenos cedidos polo Concello de Ourense logo un complexo traballo de xestión, feita a explanación dos mesmos cunha cuantía de 300.000 euros, están invertidos alí máis de 500.000 euros máis en urbanización, todo feito. Y al igual que el de O Couto, ese centro de salud sigue sin construirse. Que doado é ser presidente da Xunta, non se exixe ningunha xestión. Para hipotéticas xestións, para anuncios, hai un eco constante, un reiterado eco como si se houbera feito algo e o resumen dos feitos é absolutamente nada. É que difícil é ser un xestor de un goberno progresista, porque o que ten que facer é traballar e dar contas do que fai, dos pequenos erros que comete, que son moi pequenos, e dar conta dos erros dos demais.